Eu iba a tocar a misa casi todos os domingos. Había as festas do pueblo, había a procesión de corpus, había, en fin, varias cousas que eran normales de aquí, da comarca esta. A iglesia era moi bonita. Había un Santo Cristo á izquierda, precioso. E había unha capilla que era dos do Couto, moi bonita, cunhas vitrinas, que agora está todo desfeito. Un bautizado aí, pois iba a misa aí todos os domingos, con meus pais, sobre todo con miña mamá. A min parece un sitio mágico. San Paio, para min, é un sitio mágico. Donde, de vez en cuando, pois me gusta ir e dar unha volta, vou hasta máis abaixo do monasterio. Fui un monaguillo de San Paio, cando todavía había misa. E, bueno, aí vivíamos, pois, case sempre aí no monasterio. Por debaixo dos parrales que había un pasillo todo ao redor, que agora está caído, pero había un pasillo que tiña parra toda, entón, no brao, sobre todo, pues, pasábamos por aí o tempo. Acórdome que tiñan facenda, e todo. E despois, hasta aí vendíamos nos o leite, e iba yo levar eu. Levantábamonos as mañás que antes todavía había moitas heladas. E íbamos para ali todo o inverno. De que comíamos, pasábamos a tarde. Levabas a roupa lá a secar, porque ali dá o sol, desde que nace hasta que se pon. E a mí, San Paio, gústame muchísimo. Aunque non teñas, estés aburrida, colles unha revista e vas de ali para aquela pedra e pasas unha tarde maravillosa. Estamos na Ribeira Sacra, unha terra famosa polos canóns do río Sil e polos viñedos que cubren as ladeiras das montañas. Tamén é un lugar moi espiritual, cheo de igrexas e mosteiros. Os muros destes edificios acumulan centos de anos de historia e espertan o interese dos viaxeiros. Todo isto fai da Ribeira Sacra un lugar único. O mosteiro románico de San Paio da Veleda é un caso especial entre todos eles. A súa beleza e valor patrimonial contrastan co estado de abandono no que se atopa. Está deteriorado completamente, é unha pena, porque está en pleno centro da Ribeira Sacra, é un sitio de paso cando veñen dos catamarás para ir aos monasterios de San Estevo, de repente pasan por aquí. Se isto se houbera recuperado ou se recuperara, pois sería a recuperación da zona toda, porque é unha zona deprimida totalmente. A xente ten que emigrar toda, meus fillos están fora, todo o mundo está fora. Sí. A antiga parroquia de San Paio atópase en Castro Caldelas, no Val da Veleda. Unha fermosa zona rural que nos últimos anos se viu moi afectada polo despoboamento. Castro Caldelas é un concello tradicionalmente sempre tuvo o principal eixe, o sector primario, en concreto a gandeiría. A día de hoxe, o sector terciario, concretamente o turismo, é ese segundo pilar, ese segundo alicerce deste concello. Isto, sen dúbida, no eido económico, é hoxe para este territorio tan despoboado, tan desfavorecido, un dos principales pilares. Quedamos moi pouquiña xente. Isto está moi solo, moi solo. Os pueblos están moi tristes, porque hai moi pouca xente. Porque estamos poucos, e somos vellos, pero xa hai algún novo. Non hai onde traballar, en ninguna parte. En este concello hai 10 aldeas abandonadas, e o resto están poboados por xente maior, que, claro, a xente nova como a min, dificilmente atopa aquí a maneira de buscarse a vida. San Paio podría ser
ese motor de toda esta comarca e podría servir para desenvolver o rural este que temos. É dicir, pois temos aquí unha cantidade de produtos, é dicir, falamos do viñedo, falamos da castaña. Eu creo que Sampaio que tamén podría estar relacionado con todo isto. A recuperación do mosteiro sería unha volta ás súas orixes. Durante séculos, Sampaio foi un dos eixes económicos da zona. Fundado no século X por nobres da familia de San Rosendo, inicialmente sería un mosteiro de carácter familiar e dúplice, que probablemente seguía a regra de San Fructuoso. O primeiro documento que se conserva data do ano 1127. É un privilexio no cal Alfonso VII nomea propietarios a Sancho González e a García González. Neste documento cédelles os terreos que formarían o couto do mosteiro. Coa peste que asolou a poboación, no século XIV desaparece o mosteiro como tal e aparece a abadía parroquial. Xa non había monxes vivindo ali, pero a abadía seguía administrando o couto e as súas riquezas. Era un couto, non? O couto de Sampaio. Era unha especie de concello. Eles ofrecían protección, os vasallos, estamos falando de Edad Media, os vasallos pois prestaban unha serie de servicios. E así, pois, vamos vendo como se vai constituindo nunha abadía bastante opulenta. Tiñan xurisdicción civil e xurisdicción criminal, podían xulgar. E non só era aquí en Sampaio, senón que exercían a xurisdicción noutros povos, noutras parroquias daqui da contorna. Non? Resulta que chega no século XVI, os obispos levábanse moito mellor co conde de Lemos e favorecen que se dicían descendentes dos Garcías ou dos González aqueles, pois que lle cedan ao conde de Lemos o dereito de presentación, que non era máis que ter o quen paga a manda. Non? Nos non veamos o cura, e o cura sempre vai ser a nosa voz. Non? A familia dos Taboada, dona do Pazo do Couto, é unha parte moi importante da historia do mosteiro. Como testemunho da súa influencia, queda unha capela renacentista na igrexa de Sampaio. Hombre, allí están enterrados todos os antepasados, hasta mi abuelo, de aí para atrás, están todos enterrados allí. Los señores desta casa, históricamente, tenían el derecho de nombrar cada tres veces un prior. Una vez lo elegían por elección propia, otra vez lo nombraba el obispado, y otra vez lo nombraban los señores de aquí. Entre el monasterio y la casa esta, pues dominaban todo el valle, claro. Temos que remontarnos ao século XIX, cando, a partir da, despois da Revolución Francesa, empeza a famosa desamortización e supresión de monasterios. E supoño que, a partir de aí, e despois a supresión xa de Mendizábal, pois é cando empezanse a desmembrar as terras, empezanse a poñer en venta, en subasta pública, para rescatar o Estado, pero nunca chegaron a rescatar, porque resulta que os bens pasaban dunhas mans mortas a outras máis mortas aínda. Non? Sampaio foi cambiando de donos e sufrindo unha lenta decadencia, ata que o 10 de maio de 1972 se clausurou a parroquia. Tapiáronse as portas. Espoliáronse a maioría das súas pertenzas. Afundíronse os tellados. E pouco a pouco empezou a caer no esquecemento. Levaron, bueno, que sei, as tablas levaron todo, pontoso, o piso, desmantelaron todo. Incluso desmantelaron o altar maior porque dicían que había unha cueva que salía abaixo do río, hasta o altar
mover, que é unha pedra grande. Levantaron as pedras todas, moitas pedras. Debían pensar que había tesouros e non había nada. Levaron todo, porque hasta un banco que había de pedra no campo, que era fora, hasta o banco levaron. Algúns dos santos que quedan na igrexa de San Paio consérvanse na mesma parroquia, na capela de Soutelo. Alí tamén se garda unha das campás que os veciños atoparon tirada nun prado. Pero, sen dúbida, o maior tesouro do antigo mosteiro que se conserva nesta capeliña é a pía bautismal románica. Esta foi rescatada polos propios veciños en pleno roubo. Porque xa iban, marchaban os gitanos con ela. Gracias que andaba aí un señor traballando na viña e, claro, se aliviou o paso e deixárona. Iso é terrible. A pía bautismal salvouse, pero o resto de San Paio non ía polo mesmo camiño. Este era o estado que presentaban a igrexa e o adro no ano 2013. A maleza comía o todo e o tellado xa caera. Todo parecía destinado a desaparecer. Ata que un día, alguén decidiu facer algo. O Sorriso de Daniel é unha asociación que naceu o 6 de marzo de 2010. Conformamos a xente, vida de todos os lugares de Galicia. Que nos unía un interés grande por coñecer máis o románico galego, que é moi extenso, uníanos unha cousa maiores, que era que sabíamos que unha parte significativa deses edificios necesitaban intervencións, necesitaban axuda, necesitaban que alguén se preocupase por eles, porque, bueno, estaban en serio perigo. Que sucede? Que todos coñecíamos San Paio de Abeledo, senón todos os socios, unha boa parte, non? E de algún xeito non deixa de ser un edificio dos máis significativos do románico da Ribeira Sacra. Entón, bueno, cando falábamos entre nós das cousas que podíamos facer, sempre saía o nome de San Paio, non? Entonces vinieron por aquí, empezaron a charlar con la gente y yo era por aquel entonces la presidenta de la Asociación de Vecinos de Cocas y Danzantes de Santa Tecla y pues estuvimos charlando y nos ofrecimos como vecinos, varios vecinos, a ayudarles, lógicamente. No 2013 tivemos conversas pois co Obispado, con Gestap, que é unha empresa que no seu día asinou un convenio co Obispado para restaurar o mosteiro. Bueno, fixemos unha serie de xestións e, de unha ou outra maneira, autorizáronos a que entrásemos o que era o recinto. E aí convocamos unhas xornadas para facer unha limpeza da maleza que rodeaba o mosteiro. E les foron o que levantaron o ánimo sobre San Paio, porque, desde logo, estaba todo cheo de silvas, todo abandonado, e les limpiaron e les trataron de poñer un pouco en valor isto. San Paio ya dio un salto grande del estado en el que estaba hasta que vino o Sorriso de Daniel y se hizo el desescombro grande. El siguiente paso es conseguir que las administraciones se den cuenta del potencial que tenemos aquí y que esto es un punto de atracción a gente, que estas tierras y estas comarcas, la única posibilidad de desarrollo es el relacionado con el turismo y el patrimonio. Si no se invierte en eso, estamos todos perdidos, ¿no? Cando chegamos, aquelo non había maneira de chegarse, cando nos fomos,
Evidentemente, seguía sendo unha ruína, pero era unha ruína cunha certa dignidade, non? Había un, bueno, como outro cuidado nela, non? Eu creo que todos nos fomos ese ano pois, coa sensación de que todo estaba por facer, obviamente, pero que estábamos un pouquiño máis cerca do obxectivo que queríamos conseguir, que era que Sampaio non se perda. Pues una vez que se hizo la limpieza, Sorriso pensó que era una pena que una vez que ya se había desescombrado toda la iglesia y que estaba tan bonita, pues que no pudieran disfrutarla las personas que quisieran, ¿no? Entonces habló con el obispado, se le pidió permiso para que pudiéramos tener una llave, nos lo concedieron. Y bueno, pues se puso en la puerta de la iglesia y en un árbol del campo de Sampaio una nota diciendo que podían contactar con un teléfono y ese teléfono era el mío. Los que vienen, hay un poquito de todo. El que viene un poco motivado por lo que ya ha visto en el Facebook o Internet y tal, y el que ha caído aquí un poco de casualidad, ¿no? Entonces, siempre que puedo, pues voy a abrir la puerta y todo aquel que quiera verla, pues estamos aquí a su disposición. Hola, buenos días. ¿Qué sucede? Que nos a todo mundo que ven lle decimos, fala do que viches aquí. A onde vayas, comenta que estiveches nun sitio que se chama Sampaio de Abeleda, que é un pedaciño da nosa historia que se está perdendo. A igrexa de Sampaio ten unha fachada de orixe románica que foi modificada no século XVIII. Divídese en tres tramos con dous arcos faxóns de medio punto que se apoian en columnas pegadas aos muros. Na parte do cruceiro hai dúas ventás, tamén románicas, con dobre arquivolta de medio punto. A nave está decorada cun taqueado que lembra o da Catedral de Santiago. Nos laterais atopamos canzorros decorados, semetopas. Pero, sen dúbida, o que máis destaca son os capiteis policromados con motivos vexetais ou animais monstruosos. A mensaxe debía ser moi concreta. Había que estar sempre recordándolle, lembrándolle aos monxes que o pecado estaba aí. Pensade en isto que estivese cuberto. Pensade en que isto tivese moi poca luz, sola que entrase por esas ventas saeteiras, e a impresión de ver unha cousa con dentes e botando a lingua. A impresión para a xente que asistía aquí á celebración dos oficios debía de ser tremenda. Os dous capiteis que chaman máis a atención son coñecidos entre os veciños da parroquia como a sede e a fame. Dos de los temores más grandes que había en el mundo rural era que una cosecha fuese mala y que entonces hubiera hambre y que no lloviera lo suficiente o que, pues bueno, los ríos se secasen y entonces se pasara sed. Yo creo que la gente de estos pueblos y de aquí de Abeleda, pues sus propios temores los, digamos, lo reflejó dando esa interpretación, pero si realmente nos vamos a lo que es la historia del arte medieval y lo que es, pues bueno, los cánones establecidos de románico, no serían otra cosa que pecadores castigados por sus pecados y entre las bestias del infierno. Na parte do mosteiro atopamos unha porta de acceso ao claustro que data do século XIV. Cristo en Maxestade preside a portada. En os laterais temo los apóstolos Pedro e Pablo. Nela mestúranse elementos románicos con outros góticos, como o arco apuntado. Para un historiador del arte esto es un privilegio y esto debía de estar en todos los libros de historia del arte, en todo lo que es historia del arte gallego, porque pese a que estructuralmente vemos que el edificio está como está, pues que la escultura está en, digamos, en perfectas condiciones, que eso es bastante poco habitual en ejemplos del románico.
digamos que o mal tempo cada vez irá empeorando a situación, nun prazo de tempo relativamente curto deberíamos tomar algunha medida, polo menos para selar as fendas e todos os problemas que haxa e que non siga entrando o auga e a humidade nos muros e provocar algunha desgraza patrimonial. Se non hai un programa claro sobre a que adicar a igrexa no futuro máis alá das visitas, pois sempre se pode consolidar a ruína. Eso significa pois selar de alguna forma as cabezas dos muros, a parte superior, asegurar que a humedade e a choiva non van a afectar aos capiteis policromados de Sampaio, deixalo como unha especie de ruína romántica visitable con visitas de fin de semana, que é o que estamos agora mesmo intentando. Sampaio da Veleda conta cunha historia milenaria, pero, quen sabe, poida que os seus mellores días aínda estean por chegar. Hai pouco tempo todo parecía perdido, e agora ata nos atrevemos a soñar. Que ojalá se restaurara, ojalá. Co vexo moi difícil tamén. Que fixesen o que ides a gana, para tan xiquera, para poder disfrutar os que veñan detrás. E que fixeran algo aí, pois o que fora, si é un parador, si é o que sea. Que consolidaran ruínas, que pusieran paneles informativos con un pouco de la historia e de un pouco que significou socialmente para la zona este monasterio. Por lo menos que a xente pois, pudera visitarlo e que non acabara de caer, porque senón, bueno, agora unha vez que caeu o tellado, se non se consolidan as paredes, os muros, pois ao final van caer os muros tamén, entonces xa sería irrecuperable. E aquí serán outras muchas zonas turísticas tener cosas por desarrollar como las que tenemos nosotros aquí, ¿no? Tanto de pues, senderos que están cerrados, iglesias que, y rincones que nadie conoce y desde luego todo este patrimonio que es una pena muy grande y que la gente que viene aquí se queda asombrada de decir ¿cómo tenéis esto? E lo tenéis en este estado, non? Non hai lugar a decir que estamos en tempo de crise, que non se pode investir nesto, que, a ver, que é tanto que estamos perdendo aquí que non parece que deba haber lugar a que si realmente se afronta o problema non se lle poña unha solución, cando menos unha solución para frear o deterioro. Como soñar é gratis, a verdade é que a mí me gustaría que fose unha especie de centro de referencia do románico en Galiza. E que non só nosotros fuéramos os involucrados da Asociación O Sorriso de Daniel, sino que tamén se involucrasen outras personas, es decir, los vecinos, los turistas, y que esto fuera un lugar que quedase como un símbolo de lo que es luchar contra la, digamos, desaparición y el desvanecimiento de nuestro patrimonio. Es un momento pues, óptimo pues, para que valoremos lo que nos dejaron las generaciones pasadas y también preguntarnos qué somos nos capaces de crear para las generaciones futuras. Yo creo que ese es el gran interrogante, ¿no?, que nos plantea la situación que ten Sampaio da Veleda. Eu creo que conocendo, conoceremos máis o ser do Ribeirao, non? Da Ribeira Sacra, da xente de aquí, non?